¿Quieres estar al día de lo que pasa cerca de ti? Líder. Pues aquí seguimos en directo desde 28 minutos. En calquera momento do día, a tarde da noite, que podes entrar na nosa páxina de Facebook e atoparte con esta entrevista. Radio a carta, tamén, como non, de forma visual, video podcast, porque a veces un xesto tamén fala. Por lo tanto, damos ese complemento aquí en Radio Líder Santiago e hoxe imos recibir por primeira vez nesta nova tempada, xa podemos decir que a tempada número 1, a Borja Verea. Xa o están vendo na nosa páxina de Facebook e o van a escoitar agora mesmo, que lles manda un saúdo a todos os nosos ointes. Presidente do Partido Popular de Santiago, benvido de novo a esta casa. Pois un placer estar aquí bueno, pois para charlar sobre a actualidade da nosa cidade. Pois sí. Antes de nada, como foi o verán? Tivo un oco para ir á praia, Sí. Que fixo en verán, Borja Sí, Verea? recargar pilas, non? A ver o que dura a batería, que esa é a seguinte pregunta, non? Pero en principio pon que está ao 100%. Eu sempre estou aquí ao lado, estou no Concello de Porto do Son, entre Santiago e Portosín, e, bueno, pois disfrutando da familia, disfrutando dos amigos e tamén pois tomando algo sol, que ese tipo de vitamina tamén é importante. Perfecto. Pois collendo folgos para topar, para analizar e para traballar dende a oposición, que tamén se traballa polo ben da comunidade. E imos comenzar, se lle parece, señor Verea, por un asunto que acaba de ser nova nestas últimas horas e que ese, non sei se ambicioso, pero sí plan de mobilidade presentado polo Concello de Santiago, con todo o importante que é a mobilidade, e máis, está entre as preocupacións primerizas dos propios picheleiros e picheleiras, os que aquí residimos, por riba de outros asuntos que quizáis os políticos pensan que interesan máis, pero a mobilidade interesa moitísimo. Que lle parece ese plan presentado e se quere analizar algún dos puntos que ten este plan? A mobilidade claro que nos importa a todos os cidadáns e sobre todo a todos os veciños dunha cidade como Santiago. Por qué? Porque desde que sales polo portal, pois estáche afectando a mobilidade, as aceras, os autobuses. Que pasa? Que o que nos teñen acostumados este goberno do BNG despois de 15 meses, pois é a moitos anuncios, moitas roldas de prensa e nada de nada, porque o primeiro problema de mobilidade desta cidade e que ademais arranxaría prácticamente o resto son os autobuses. Se ti tes uns bons autobuses, unhas boas liñas de autobús, unhas boas frecuencias, a xente prefire ir en autobús que no seu propio vehículo, pero ten que ser un autobús que solucione os problemas do día a día da xente. Esa é a primeira medida e a máis importante para conseguir entre todos unha cidade amable, unha cidade máis familiar, unha cidade con menos vehículos. Que pasa? Que aquí, pois o que fan é comezar a casa polo tellado. E ademais, facendo mal o tellado. Porque o que están facendo é, bueno, pois levantarse pola mañá e vou a facer aquí un carril bici, non? Carril bici, pois... Sí, se anunciaron 2 kilómetros agora nunha última tanda, digamos. Non conectados, aillados, que non aportan absolutamente nada, non? E, sin embargo, pois os autobuses, que vou a decir? Como están as líneas obsoletas, como están as frecuencias, que é como unha escopeta de feria, e, por tanto, mentras non teñamos un bo servizo de autobuses, todo o resto non sirve para nada máis que para encher periódicos e para dicir que fan algo, para eso sí. Por tanto, a primeira prioridade, un transporte público. E claro, os mesmos que nos meteron neste lío fai 10 anos, que foi Compostela Aberta, pois son os mesmos socios do BNG que están ao fronte da competencia de transporte público. Falando dos autobuses, os autobuses soen agardar por eles nunha dársena, nunha parada. Hai unha parada aquí que coincide con ese bus lanzadeira ao aeroporto, que en tempo de verán pois non se nota tanto, pero quedou escasa, quedou centos non, pero dúcias de persoas que non teñen un oco, agora que chega se supón, o mal tempo. Hai que revisar esas paradas, hai que revisar eses puntos onde a xente agarda polo bus, aínda que penso que un mal non menor. Por suposto, non únicamente aquí, senón hai moitos puntos da cidade, nos chegan constantemente ese tipo de queixas, pero é que iso é un bo servizo de transporte público, porque din, non, que é necesaria a nova concesión. A nova concesión leva 10 anos de retraso por culpa deles, ese é o primeiro. Supoño que cando a teñan en marcha, pois abrirán moitas rodas de prensa e felicitaránse. Pero da igual, porque son 10 anos de retraso, xa tiña que estar. Pero que hai moitas cousas que non dependen da concesión, como acabas de decir ti, ter unhas boas paradas en condicións, axustar o
o que son os horarios digitais conectados para saber exactamente cando vai a pasar un bus, cando vai a pasar unha liña, eso fais en todas as cidades. Para eso non necesitas unha nova concesión. Eu podo entender que os autobuses, bueno, pois están nun estado lamentable porque a concesión, por culpa deles, insisto, leva 10 anos de retraso. Pero hai outras cuestións que son de traballar cada mañá, de levantarse, de poñerse a facer as cousas. É o que non están facendo. Para a mobilidade, hai pouco que unha empresa anunciou a súa chegada a Santiago de Compostela. Son coches de aluguer para distancias cortas. Se suma pois, esas bicicletas da USC, tamén normativa dos patinetes que terán que levar reflectantes. En fin, que lle pareces todos os coches de aluguer para a mobilidade en Santiago de Compostela? Boa idea? O galla funcione, non teño datos de se vai ser funcionar ou non, en todo caso non unha proposta do Concello, unha empresa privada. Sí, unha empresa privada. Que vai apostar por Santiago para poñer este servicio que si sei que funciona en cidades moito máis grandes. Sí que está funcionando en cidades moito máis grandes. Bueno, imos ver se alivia algo en Santiago. Non me quero anticipar porque, bueno, sempre todo respeto a calquera empresa que aposte por esta cidade, e máis en cuestións de mobilidade alternativa, creo que todos os vehículos van a ser eléctricos. Sí, bueno, todos. Pues, imos darlle ese marxe de oportunidade e o galla funcione porque fai falta poñer medidas. Dicía antes que a clave de todo son os autobuses. Por que non temos taxis na cidade? Por que non temos taxis? Porque están saturados por culpa de que non funcionan os autobuses. Se ti arranxas cun autobús, ninguén vai a coller un taxi tendo un autobús con frecuencias cada 10, 15 minutos que te vai deixar cerca do sitio, non? O non haber autobús, pois os taxis completamente saturados e bastante esforzo, e mando un saúdo, fan todos os conductores de taxi desta cidade para facer o que poden, non? E despois ven o tema das bicicletas, claro. Todos estamos a favor, quero deixarlo moi claro, todos estamos a favor de que desaparezcan os vehículos da cidade. Todos estamos a favor. A cuestión é que hai que facelo con cabeza. Claro que todos queremos unha cidade para pasear cos fillos, para pasear cos avós, para disfrutar das rúas. E, por tanto, con menos vehículos. Todo o mundo apostaría por isto. O que hai que facelo con cabeza. O que non pode ser é que nos digan que van a retirar os vehículos de Santiago e, sin embargo, non hai autobuses, non hai taxis, como acabo de explicar, porque non hai autobuses, e non hai onde aparcar. Onde queren que meta a xente o coche? Como imos? Están quedando escasos os aparcamentos disuasorios que hai nas aforas, bueno, aforas, sí, na contorna, están quedando escasos. Claro, é que non hai ningunha das tres claves para mellorar a cidade. Se ti tes un bo servizo de autobuses, automáticamente vas ter un bo servizo de taxis e pos uns bos aparcadoiros disuasorios incluso no centro da cidade, onde a xente poida deixar o vehículo e disfrutar da cidade, xa non tens que facer moito máis. A propia cidade autorregúlase e autoxérase esa sensación de amabilidade e dunha cidade pois moito máis fácil de pasear. En 2 días comezan a funcionar os volardos de acceso á zona bella e tamén nesa contorna na Rúa Viseda Cerca, a paralela a do Momo, a do Mercado de Abastos, tamén hai unha previsión de reconvertila, de quitar tráfico, de mudar. Vostede no seu día tamén realizou un avance de que esa rúa necesitaba ter outro contexto. Non sei que lle parece esta opinión de mudar o sentido da Virxe da Cerca, o tráfico, quitar tráfico, vamos. Bueno, o que está claro que non teñen nin idea do que queren facer, non? Porque volven a facer un concurso de ideas como fai 7 anos e como fai 15 anos, non? Bueno, nos dixemos claramente que hai que aliviar o tráfico aí, pero dando alternativas. E nos levamos un programa que era integral, non eran medidas puntuais. Levamos aparcadoiros disuasorios na contorna da Virxe da Cerca cunha ampliación importante do aparcadoiro de Belvís, por exemplo. Unha ampliación do aparcadoiro da Praza de Galicia. A posibilidade de evaluar e de poñer en marcha un aparcadoiro debaixo da Plaza de Abastos tamén iba no noso programa. Claro, aí empezas a aliviar o tráfico. Bueno, facer un concurso de ideas, eu xa adianto, podo facer un spoiler. O que vai a pasar, moitas portadas cando fagan o concurso, moitas portadas cando presente a xente as súas propostas e moitas portadas cando estén decidindo. Nese momento xa van a chegar as eleccións do 2027. Non teñen nin idea do que queren facer con esta cidade. Só saben decir non queremos coches, pero non hai alternativa ninguna. Entonces todos compramos ese discurso de unha cidade máis verde e sen vehículos, pero insisto, para eso necesitamos autobuses, taxis e aparcadoiros. Hai un proxecto de humanización dunha das arterias principais do Milladoiro, entrada e saída de Santiago de Compostela, conexión directa con outros puntos. Isto afectará a capital galega? Estamos convencidos de que vai a afectar a Santiago, sobre todo nas parroquias na zona de Laraño, na zona da Rocha, na zona que extrema con Milladoiro. Xa está pasando.
o que van a facer moitos vehículos é utilizar como alivio pois todas estas pistas que atravesan estas parroquias, que non están preparadas para soportar a carga de vehículos que vai a supoñer todos esos desvíos, esa xente que vai a buscar saídas alternativas co embudo que se vai xerar no Milladoiro. Todo respeto, por suposto, ás decisións do outro concello en materia de mobilidade. Pero cuidado, nunha arteria principal, que é un acceso principal á nosa cidade, eu sigo esperando, porque nos fomos claros, pero eu sigo esperando que opina o noso concello. Que opina o goberno do BNG de que se esteña facendo unha intervención no Milladoiro que vai a supoñer un embudo, un estrangulamento dunha das entradas principais á nosa cidade? Eu non vin ninguna reunión bilateral, eu non vin os técnicos discutindo as consecuencias que podería ter para Santiago. Nos xa adiantamos, vai haber un problema grave na zona de Laraño, na zona da Rocha, en todas esas pistas transversais que van cruzando as parroquias, eses barrios, e que vai a xerar pois un problema de seguridade, porque son estradas non preparadas para esa carga de tráfico e de desperfectos da propia rúa que non poden soportar eses pesos. Por certo, xa que falamos do concello veciño de Ames, que está tan pegado que tamén interfere un pouco, non, as súas políticas, co que pode incidir, como estamos vendo, o proxecto de humanización, según entende Borja Verea. Houve un incendio recentemente nunha vivenda no Milladoiro e dá a casualidade que chegaron antes os bombeiros, así o entendo, e así se trasladou aos medios, antes os bombeiros de Boiro que os da nosa zona. Isto fai revisar de novo o Parque de Bombeiros Comarcal, fai revisar de novo un pouco este contexto de seguridade. E despois falamos, se quere, do contexto de seguridade no ámbito municipal. Bueno, que os ointes que teñan escoitando, Álvaro, o que acabas de decir, que é realidade. Hai un incendio no Milladoiro e chegan antes os bombeiros de Boiro que os de Santiago, dirán, non é verdade, iso é imposible, que están facendo cos meus impostos, non? Pois estamos falando de cousa moi seria, que é a vida das persoas. Un incendio nun piso alto do Milladoiro, cuidado, non é unha cuestión... Falamos de edificios altos, non é unha cuestión menor. Foi quinta planta, penso que tiña 5 Entonces, que está pasando aquí? Bueno, pois que a comarcalización, é dicir, a autorización para que os bombeiros de Santiago poidan actuar de maneira inmediata nos nosos concellos limítrofes, depende de que o Concello de Santiago, de que o goberno do BNG faga os seus deberes. Están todos os concellos esperando a que aporte a documentación necesaria. A Xunta xa dou o ok, a Deputación da Coruña xa dou ok, e falamos de partidos diferentes, porque na seguridade das persoas non hai política. Xunta do PP, Deputación da Coruña do Partido Socialista, Concello de Ames, neste caso, do Partido Socialista, pero tamén hai concellos do Partido Popular. Por qué? Porque falamos da vida das persoas, aí non hai política, aí vamos a ser eficientes, vamos a solucionar. Bueno, pois o BNG, coa súa alcaldesa ao fronte, o seu concelleiro de Seguridade, pois parece que teñen outras prioridades e bueno, pois houve un susto importante, esperemos que non haxa outros, e que canto antes arranxen este problema. Non ten ningún sentido que cheguen os bombeiros de Boiro a Milladoiro antes que o de Santiago. Falábamos de vivir nunha cidade segura, todo o mundo quere estar na rúa, sentirse seguro as 24 horas do día, vivimos nunha cidade segura, os ollos... A alcaldesa aquí, hai poucos días, presumiu da seguridade que ten Santiago de Compostela. O entenda así vostede tamén? Bueno, que non pode mentir aos ointes da Radio Líderes. Eu tamén escoitei esas declaracións. Non pode mentir. Pode decir que está traballando para mellorar, pero os datos son obxectivos. Hai unha realidade subxectiva. Os que vivimos en Santiago, bueno, pois notamos que hai unha decadencia na seguridade. Pero que hai esa percepción subxectiva que a xente é un clamor, está na rúa con calquera que fales, pois ten un reflexo nos datos obxectivos. Non pode decir eso a principal representante pública de Santiago cos datos sobre a mesa, non? Cun incremento da criminalidade en Santiago no que asalto a vivendas para roubar ou locais comerciais, o que son as peleas na rúa tamén se incrementaron moitísimo. Que iso é seguridade da xente nova, dos rapaces, cando salen pola noite, non? Bueno, eu salín moito pola noite, son do 80, teño 44 anos, eu nunca vin unha navalla, mira que vin pois algunha pelea, algún momento de tensión en algún local, nunca se viran navallas nesta cidade, non? Os roubos nos domicilios, está a orde do día, con xente dentro, non? Por tanto, declaracións moi irresponsables da principal responsable desta cidade dicindo que dixo cando os datos obxectivos din o contrario. E dou outro, nos últimos 10 anos,
10 anos, Sí. Compostela Aberta, Partido Socialista, BNG, o incremento da criminalidade. Falei de incremento de criminalidade en roubos nas casas, en peleas nas rúas, incrementouse, o que vou dicir agora, 500% de tráfico de drogas. 500% de tráfico de drogas nos últimos 10 anos. Por lo tanto, eu o que pido é prudencia e non mandar unha mensaxe que non é certa, porque o que hai que facer primeiro é colocar na xenda pública a seguridade como unha prioridade. Hai poucos días saltaron uns vídeos nas redes sociais de concentracións, de coches no polígono da Sionlla, onde se falaban de carreiras, non sei se legais ou non, de concentración, de tumulto nunha área que se presupón industrial, que se presupón comercial. Non sei como ve vostede este asunto, estas concentracións, estas carreiras. Moita xente nas nosas redes sociais que compartimos eses vídeos, xente que participou nesas concentracións, di que non fan absolutamente nada malo. Bueno, o que hai que cumplir é a norma. Eu vin esas imaxes e, parece que non se está cumplindo non se están cumplindo as normas de tráfico, non? Todo o que sexa, pois cumplimento da normativa, pois adiante. E o que non. É certo que les poden dicir, que ali pola noite non hai ninguén, non se fai ningunha... Non hai ninguén, pero a normativa igual polo día e pola noite, non? Por lo tanto, aí sí que hai que ser serios e hai que ser contundentes a hora de que a normativa temos que cumplir a toda, aínda que sexa un espazo onde non hai moito tráfico, pois non poden facer o que estaban facendo, o que se vían as imaxes, non? E, o que sí me sorprendeu foi a resposta do Concello dicindo que xa sabía que había iso aí, que de vez en cuando van por ali e outras veces non. Haberá que ir cando hai un problema, ademais cando se están anunciando nas redes que vai haber esas concentracións. Tamén falou neste asunto, xa que poñémonos en situación no polígono da Sionlla, tamén aquí a alcaldesa outro día criticou que lonxe de ser un polígono industrial converteuse en un polígono comercial, e que isto pode afectar tamén pois esa imaxe desastrosa que está mostrando Santiago con numerosos baixos, cada día máis en Aluguer, en Traspaso, en Sevende, e parece que como que o comercio ten que estar no centro da cidade, que se mudou aos polígonos. Ten vostede esa percepción? Por suposto, pero que culpa é culpa do BNG, culpa do BNG que gobernaba co Partido Socialista cando ocurriu todo isto, que foi nos primeiros anos do 2000, cando se aprobou Cancelas. Lembremos, a área central funcionaba perfectamente, estaban os cines, había un centro comercial integrado dentro da cidade e autorizouse Cancelas. Quen autorizou Cancelas? Partido Socialista e BNG, tanto no Concello como na Xunta de Galicia, que coincidiu a autorización autonómica co bipartito, e o mesmo coa zona de Costa Bella. Todo o mundo sabe que é unha zona comercial. Ali, pois eu tamén vou que se a comprar algo e aproveitas para consumir ali tamén na hostelería. Eso non é un polígono industrial. Faime moita gracia que diga que non lle gusta cando foron eles os que meteron a cidade neste lío. Simplemente estás na porta da área central e ves Cancelas ali a 400 metros. Eso en que cabeza cabe o que se fixo aí? E con todo respeto, por suposto, ao centro comercial de Cancelas, que funciona correctamente e presta un servicio fantástico á cidade. Falo de diseño de cidade. Non ten ninguna culpa os comerciais que están agora mesmo en Cancelas traballando e facendo cidade, todo respeto. Pero digo que previamente había un diseño de cidade que é culpa do Partido Socialista e do BNG. Por lo tanto, volvo a decir, un pouco de contención agora de falar destas cousas. É moi fácil vir aquí con relatos salvadores, cando ti fuches o principal culpable de meter a cidade neste problema, máis alá de que gobernaron a cidade prácticamente pois toda a historia da democracia da cidade. Con a cidade sin comercio local non é cidade, é moito menos capital. Nos, como somos comercio, como somos pyme, aínda que somos un medio de comunicación que nos afecta, estamos moi pegados ao comercio, é unha imaxe que despois de 10 anos de tornar de fora de Santiago de Compostela chama poderosamente a atención. Igual vendo todo o día, xa se fixo endémico este problema, pero hai que solucionar a falta de comercio en Santiago de Compostela, e entendo que se vostede chega á alcaldía traballara por iso. No, por suposto, non? Fomos os únicos que no seu momento nos opuxemos, volvo a decir, todo respeto ás Cancelas, pero fomos os únicos que no seu momento dixemos que era un grave erro a autorización dun centro comercial preto doutro como é Cancelas. Ahora temos pois un desastre, non? E o mesmo con Costa Bella. E digo máis, a imaxe triste real é ver os vehículos saindo da cidade os viernes, os venres e os sábados hacia Costa Bella, por exemplo, cando tiña que ser un polígono industrial, non? Esa é unha imaxe que é realmente dura, hai que revertir completamente
esas tendencias. Un último apunto, señor Berea, que tenga a xenda evidentemente máis aló de estar hoxe en Radio Líder Santiago. Hoxe tamén fala el Correo Gallego nunha das súas crónicas, e tamén o falamos aquí precisamente coa alcaldesa de Teo, con Lucía Calvo de la UZ, dunha hipotética fusión, que son eses temas que moitas veces nos gustan máis os xornalistas que os propios políticos ou a propia cidadanía que está con outros asuntos. Pero esa fusión entre Santiago e Teo, que situaría a capital galega e polo contexto, esa fusión con Teo na terceira urbe galega, con maior peso, con maior presuposto, non sei se con maior forza e servizos á cidadanía, que ao final supoño que será o que se pretende. Vostede vería viable este tipo de unión? Mira, o primeiro que digo é que para facer ese gran Santiago, esa gran área compostelana, ou como queramos chamar, tens que ter capacidade de enamorar ou de atraer aos veciños de outros concellos. Pero claro, ti vas aos concellos que extreman con nós, Boqueixón, O Pino, e claro, esos pagan menos impostos. Teñen en todas as parroquias servizo de auga, cando non aceras hasta as propias casas. Unhas estradas perfectamente asfaltadas. Bueno, pois, como digo, primeiro hai que enamorar e non ter o concello como o temos, que é un auténtico desastre. En segundo lugar, eu o que creo é que antes de falar de fusión hai que falar de consorciar servicios. Empezar pouco a pouco. Ir facendo paso a paso. Como dicía antes co tema da mobilidade, facer as cousas ben, con solvencia, e non comezando a casa polo tellado. Imos a comezar, que eu si o faría, se son alcalde, falar cos alcaldes que están nos nosos concellos limítrofes, empezar a falar de, podemos prestar este servicio conxuntamente? Por cal empezamos? Veña, vamos a intentar, por bum, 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 e a medida que pasen os anos, e consigamos ter varios servicios consorciados e enamorar, sobre todo, aos nosos veciños dos outros concellos con servicios semellantes a impostos semellantes, pois sería o momento de falar destas cuestións. Pero claro, achicharran en Santiago, nos achicharran a impostos e non prestan servicios, como imos falar de que outros veciños dos concellos queiran vir aquí? Bueno, pois un tempo que ten que pasar de enamoramento para falar desa posible fusión con Teo ou con outros concellos limítrofes. Borja Berea, presidente do Partido Popular de Santiago de Compostela, graciñas por vir ata aquí e por contextualizar algúns dos temas da actualidade que nos afecta a todos os composteláns. Graciñas. Un saúdo aos ointes da Radio Líder. Graciñas. Talleres y Grúas Estación, empresa líder en el sistema de elevación y transporte, pone a su disposición la maquinaria más moderna para dar respuesta a todas las necesidades de transporte, grúas y plataformas.